Bueno, os que seguides os meus vídeos, e aprovecho agora para agradecervos as visitas, veredes que hai dous elementos comunes nellos. Un é el de poñer en valor os sitios, lugares que temos moi cerca de onde vivimos e que a veces son os grandes desconocidos, justamente porque los temos cerca. O segundo elemento é o elemento da naturaleza. Temos moita suerte de vivir onde vivimos, con un patrimonio natural inmenso alrededor, tanto na costa como no interior. Bueno, pois nese ambiente natural me atopo hoy nun sitio de privilegio, nun sitio realmente máxico, que é a Reserva Natural Integral del Bosque de Muniellos. Este bosque de Muniellos está ubicado nos concejos de Cangas de Narcea e Ibias, nel suroccidente de Asturias. A Reserva Natural de Muniellos, con unha extensión de máis de 5.000 hectáreas, pode considerarse el exemplo de paisaxe de montaña de Asturias, sin alterar desde fai décadas. El acceso al mismo, gratuito, está restringido a 20 personas por día, previa tramitación de autorización na web del Goberno del Principado de Asturias. Se nos ofrecen dúas rutas posibles: a ruta circular de 20 kilómetros e a que sigue el curso del río de 10 kilómetros entre ida e volta. A experiencia é singular. A inmersión nun espacio natural intacto, un silencio evocador con banda sonora de páxaros e ave. Lugar que nos invita a reflexión, inspirados por unha flora exuberante. Carballos, fresnos, vidureiras, vellaneiros, castañeiros, teixos, cebo. Son el hábitat perfecto para a gran cantidad de fauna autóctona, onde reina el oso pardo, nun equilibrio natural inalterado desde fai siglos. Unha riqueza de biodiversidade de fauna e flora que non deixa indiferente a nai. O auténtico paraíso natural é a demostración de que poder é querer. Nun tempo onde a turistificación masiva dos entornos naturales corre el riesgo de desvirtuarlos e hasta degradarlos por completo, reconforta comprobar que con un mínimo de responsabilidad y de concienciación por parte de todos, poderemos transmitir ás futuras xeneracións os paisaxes que nosotros heredamos das pasadas. Non olvidemos que ese equilibrio natural é moi frágil e nosotros somos tamén parte del.